A Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda colaborará na recuperación da praia urbana do Cruceiro en Porto do Son. O importe da actuación, que vén de ser adxudicada en uns días, ascende a preto de 210.000 euros, dos cales o 70% serán aportados polo Executivo Autonómico e a contía restante será chegada polo Concello. A actuación, que pretende poñer en valor preto de 4.000 metros cadrados de superficie na zona portuaria da vila, prevé a demolición dos muros de formigón e o pavimento existentes. No seu lugar instalarase unha nova pasarela en madeira. A actuación recolle tamén a instalación de abastecemento e saneamento para dar servizo aos usuarios da praia, coa colocación de duchas e lavapés e novo alumeado. A iniciativa forma parte do denominado Plan Urbe, posto en marcha polo Goberno galego, para promover o desenvolvemento das vilas e dos núcleos rurais con criterios de sustentabilidade económica, medioambiental e social.